Esta semana, a fin de curso, respirábase no ambiente e hoxe a festa consumouse nos centros educativos de primaria e infantil, con actividades para relacionarse entre mestres e alumnos e despedirse cara ao vindeiro ano cun sorriso na faciana. No Xoán de Requeixo comezaron cedo cunha actividade impulsada dende a Asociación Chantada contra o Cancro. Despois dunha andaina polo centro da vila, a mañá conxugou diversión e tamén pequenos xestos de progresiva concienciación arredor desta enfermidade, da que falamos máis cada día e cuxa loita está tamén relacionada coa promoción de hábitos de vida saudables que hai que coñecer dende nenos. A mestra Paula, que precisamente despedía hoxe a súa vida profesional na docencia, falounos do enfoque que tivo este ano a festa final neste centro, dedicado ao exdirector e profesor Tito, recentemente finado. Un manifesto que leu unha nena e despois recordamos con moito agarimo o noso antigo director Tito, a quen admiramos todos, a quen quixemos todos e que foi un gran director e un gran compañeiro. É fácil concienciar a estos nenos, a meirande parte deles tan pequenos, arredor desta enfermidade ou explicarlles o que é ou como deben coidarse, non é doado, verdad? Bueno, non é fácil e requiere toda unha labor pedagóxica, pero hai que ter en conta que cando moitos diles optan por a asignatura de valores, de algún modo salen estes temas. Por outro lado, hai profesoras moi sensibilizadas tamén, entonces son máis ben conversas ocasionales, non digo hoxe é martes e vamos falar desto, non. Pero en relación coa área de sociales, en relación con área de naturales, pois sí, de alguna maneira falase desto. É un tema delicado e se é de difícil comprensión pos maiores, pois bueno, de alguna maneira, en términos generales, é dicirlle aos nenos que unha enfermedade non é causa de, bueno, de auténtico pesimismo, sino de saber afrontar as dificultades. Con Paula tivemos unha extensa conversa que lle trasladaremos noutro intre, porque a festa e o deporte continuaron deica ao mediodía cun aperitivo matutino incluído, fútbol, brilé e xogos diversos. Onde tamén houbo moitos xogos para despedir o curso foi no colexio Xosé Luís Taboada de Carballedo. Nada menos que xogos de auga que foron inmellorablemente benvidos estes calorosos días. A empresa local Belaísca foi a encargada de levar a Barrela esta interesantísima proposta pola que optaron dende o centro como un xeito máis de ir despedindo un intenso curso escolar cheo de actividades educativas e lúdicas que toman un carácter de forte unión en centros tan pequenos como este. Outro xeito orixinal para simbolizar esta despedida do curso foi o que tiveron alumnos e profesores do colexio Eloísa Rivadulla de Chantada. Todo foi sobre rodas esta mañana, que colleron as súas bicis para facer un percorrido pola vila, gozar dun circuito de educación vial e posteriormente participar nun acto máis tradicional de fin de curso. Lembranza especial para os que cambian de ciclo e recolleron entusiasmados os seus diplomas ante a emotiva ollada de nais, pais
pais ou avós e tamén un orixinal vídeo de repaso pola súa andaina escolar pros alumnos que marchan pro instituto. Imaxes típicas deste final de xuño no que a ilusión das vacacións tamén inunda os máis pequenos, desexosos de cambiar un pouco a súa rutina.